a idea primeira para o libro veu da biografía de Concepción Arenal que fixo Ana Caballé que eu estaba lendo porque estaba acabando de escribir un libro de ensayo movendo os marcos do patriarcado o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán con María López Sández e aí encontrei, de pronto vexo unhas liñas Concepción Arenal foi visitadora da o cárcere da Galera en 1863 e había 300 mulleres e a min aquilo foi como unha lavazada porque non tiña nin idea nin eu creo que era coñecido despois busquei eh, si, sí, había información de que existira ese cárcel da Galera ningún estudo eh, empecéi a preguntarlle á xente da Coruña a preguntalle como a 20 persoas por que se chama Galera? A Rúa Galera A Rúa Galera está a cinco minutos da praza de María Pita, do Concello, está no centro. E, eh, e só unha persoa me subo a dicir que era porque houve un cárcere. Entón, e eh, esas vidas de, de mulleres das que non se ocupou ninguén, as que ninguén lle prestou atención, de mulleres infortunadas, pois eso foi a primeira idea, escribir sobre esas mulleres.